O Conselleiro do Mar en funcións pide a Bruxelas máis cupo de Sardiña e tamén reclama compromiso ao Goberno do Estado para reforzar a actividade pesqueira. Parte do sector pesqueiro galego mira o mar con incertezas. As embarcacións de cerco de menor tamaño que non poderían un Cantábrico noroeste a costeira da Anchoa mantenen a súa actividade con outra especie como é a Sardiña. Outras artes como o xeito poden capturala tamén, pero os profesionais miran con incertezas cara o resto do ano, xa que este ano se reduciu a cota de sardiña nun 21,5%. O consellero do Mar en Funcións, Alfonso Villares, pide máis diálogo para que o sector non vexa reducida a súa actividade. Reclamar en Bruselas máis cupos e capacidade de pesca, eu creo que é tamén un discurso que en este caso estamos continuamente a transmitir desde o sector e desde a Consellería do Mar. Necesitamos pescar máis, e os galegos necesitan pescar máis, porque ademais somos a pesquería máis respetuosa co medio ambiente de todas cantas pesquerías hai no planeta, podemos dicilo. Por lo tanto, cando se falan de aspectos medioambientales, que son moitos os que se aducen a hora de tomar e de levar adiante estas restriccións, nos dicimos que para respeto medioambiental e de sustentabilidade medioambiental están, as, en este caso, pois os pescadores, e mariscadoras e mariscadores galegos. E pediu o goberno central que sexa un aliado en Bruxelas nesta cuestión. Eh, e a verdade é que non temos datos que nos digan que ese aliado atopamos, eh, en este caso, a través do goberno de, de Madrid. Eh, seguiremos afondando e pedindolle pois que se defenda as nosas capacidades de pesca donde hai que defendelas, pero que se defendan con a inco, con forza. Hai moitos argumentos, moitísimos argumentos para defender que a nosa xente ten que pescar máis e cada vez moito máis, sobre todo nun, nunha situación a que nos atopamos que o 30% do pescado que se consume en Europa solamente é pescado en Europa e a maior parte, a mitad, é en Galicia e o 70% ven traído de flotas eh, extracomunitarias. Flotas que sinala non teñen as mesmas exigencias no referente a sostibilidade e a outras cuestións que as embarcacións galegas e europeas si teñen. Esa defensa hai na que facer en Europa, pero tamén, como non, lle pedimos ao goberno do Estado que faga unha defensa desta petición que lle fai toda a xente do mar de Galicia, unha defensa que non a vemos, non a vemos en ningún lado, esperemos que recapaciten a hora de defender o nosos sector primario do mar, que eu creo que é algo que ademais é unha voz eh, unánime que durante estes últimos últimas semanas estás escuitando continuamente e nosotros seguiremos reclamando eso, que podamos pescar máis porque somos os galegos e as galegas os máis respetuosos coa sostibilidade. En todas as pesqueiras do planeta, segundo preciso Villares. Que hai moitísimos argumentos para defendelas en Bruselas e solamente lle pedimos a Madrid que nos defenda e non que se poña de lado.